O sitio, me cago en diola. Veña, vamos pa dentro. Evita! Poño unha copa de caña. A ver, Ezequiel, mira, vouche dicir. Non me volvas poñer así tampouco picante no pulpo, joder, Hola, que me buenas, gusta. chaval, está o jefe. O pulpo á feira gústame con... Espera, con un pouquiña gravilla de esa que ti sabe, gordiño, salitre dese bueno vamos, poñemos pimientito. Espera, a ver, chaval, que te atendo ahora, que estou aquí ocupado, que teño Vai uns po clientes. Hostia. Mira, xa te chamei despois, veña. Vale, hasta logo. A tomar polo cu. Joder a mina. Tía, vaya jacas. Se le saluda. Que pasa? Que tal, Ferilla? Cantas veces che dixen que non volveras por aquí, que non me gusta a túa presencia. Oh, Dios. Oh, veña, veña, pasa, pasa pa dentro. Ah, estaba... Hola, buenas, que aproveche, amigos. Que tal, hombre? Bueno, no. Mira, jefe, eu que non quería que pasara. Mira, vouche dicir catro cousas e a ver se te larga, que teño un título de próximo que te cagas pola pata abaixo, vale? Hostia! Mira, voume sentando por aquí porque está esta silla libre. Siéntate. Me cago. O sea, o mellor levántome. O que un churrasquiño deste chaval que marcha. Está ten boa pinta. Eso. Aquí nesta casa non falta desto. Tómalle algo do que ti Si, xa vexo. Sí, mira, temos aí unhos pimientos, unha empanadiña. Sí. Como o bocadillo de xamón que lle vendiche ao meu fillo outro día. Estaba bueno, estaba bueno. Era todo lardo, me cago en Dios. Como que todo lardo? Eso é imposible. Nunca dormí máis, eh? Vouche dicir. O pan estaba como unha puta pedra. O xamón non había quen o tragara. E o viño era purrela. E pagou 7 euros, me cago en Dios. Ah? Que non atendeu? Me cago en Jehová. Que non atendeu? Me cago en Cristo.